A cantidade global de posibilidades de pesca para España conseguiu-se incrementar un 8,5% tras dúas longas sesións de debate no Consello de Ministros da Unión Europea. A conselleira do Mar, finca Fincapen, que foi un Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea, no que se acadaron melloras. Non obstante, ainda quedan eivas nalgúnas especies. A Conselleira do Mar Rosa Quintana sinalou esta madrugada en Bruselas que o acordo acabado no Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea en relación ás posibilidades de pesca para o 2019 nas augas do Atlántico e o Mar do Norte é relativamente satisfactorio, tendo en conta a proposta de partida da Comisión Europea. Este sentido, sinalou tras acudir a este encontro como representante das comunidades autónomas españolas que a cantidade global de posibilidades de pesca para España se conseguiu incrementar un 8,5% con respeto á cota global da que dispuso este ano. Pues ahora son as 4 da mañá e ainda non fixemos un análisis moi detallado de toda a proposta, pero eu entendo que así como punto máis negativo pois pues está a imposibilidade de abrir durante máis tempo a cigala do sur, E, e tamén, eso xa traíamos de NEAF, eh, o tema da cabala. Creo que son os aspectos así máis negativos. Non? Ben, para ser un consello que viñamos, pois eso, eh, con moitas novedades, porque había que acabar o rendemento máximo sostible, había que acabar cos descartes, pois era pois, algo que en principio nos traía preocupados. Non? Entón, hoxe eu podo decir que, vista que se lle dá solución entendemos a todo o tema dos descartes, vistas as flexibilidades que se dan para intercambio de especies e de zonas, eu creo que conseguindo eh, salvar a merluza, pois, eh, ainda que nos pretendíamos, pois, que xa que está o acordo político de aprobación do plan plurianual, que se nos puderan aplicar unhos rangos, xa non digo os máis altos, pero si sí, eh, un pouquinho máis, eh, podríamos ter incluso incrementado as posibilidades de pesca de merluza. A titular de mar fixo finca que foi un Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea no que se acadaron melloras, non obstante, e ainda quedan eivas. Tamén explicou que foi un Consello de Ministros marcado por novidades. Por unha banda, a entrada en vigor da obriga de desembarques de caturas e por outra porque o último ano para acadar o rendimento máximo sustentable. En relación a este último aspecto, hai que lembrar que todos os Estados membros se comprometeron a reforma da política común de pesca a acadalo en todos os stocks no 2020. No entro dos aspectos satisfactorios, Rosa Quintana destacou a solución e as flexibilidades acadadas para a frota fronte á obriga de desembarque de capturas que entra en vigor un de do 2019. Neste eido, artellouse unha bolsa de cotas de especies para as que moitos estados membros non teñen cota na que se poderán intercambiar boa parte das necesidades da nosa frota para paliar a falta de cota en especies de estrangulamento. O objetivo é evitar que as especies accesorias, aquelas de escasa relevancia, funcionen como especies de estrangulamento. En canto a Ascota, Rosa Quintana destacou como resultado netamente positivo o caso da pescada do sur, que se captura en augas do Cantábrico, xa que mantén as mesmas posibilidades de pesca que en 2018 fronta a reducción do 14% que propoñía inicialmente a Comisión Europea. Non obstante, lembrou a conselleira en relación a esta especie que Galicia propoñía que se puidese aplicar xa o plan plurianual de augas do Atlántico, no que se establece a xestión da pesqueira en rangos, posto que xa hai un acordo político. Deste xeito, como explicou a titular de mar, podería darse pé a unha mellora do TAC, mesmo incrementando a biomasa de stock en boa medida. En relación ao surelo, destacou a suba da súa cota nun 18% en augas do Cantábrico e dun 69% nas augas que van de Fisterra cara ao sur. Os cerqueiros van ter surelo para unha boa campaña, sinalou. Tamén salientou a mellora do total admisible de caturas das raias no Cantábrico que aumentan o 10%. Neste sentido, a conselleira do Mar destacou que queda acreditado que o sector pesqueiro español está facendo ben as cousas, que están mantendo os recursos en boa situación e son capaces de cumprir os compromisos que a Caran e a Pescada Sur chegará neste ano 2019 ao rendemento máximo sostible, como comprometer a España o pasado ano. Rosa Quintana agradeceu o traballo que se fixo dentro do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e dentro do Instituto Español de Oceanografía. En canto aos aspectos negativos, Rosa Quintana destacou o da cigala do Cantábrico onde se mantén o peche. Tamén citou o acordo da Comisión de Pesquerías do Atlántico Norte de reducir o 20% para a cabala, un eido no que Galicia defende maior flexibilidade de intercambio entre os diferentes estados.